Este é o mellor queixo fresco de España e este o seu sabor. A mantequilla, a yogur, nata, ten un sabor, a diferencia dos queixos frescos habituales, pues ten sabor propio. Este curado é o segundo mellor do país. É o queixo madurado, é un sabor xa con moito máis forte, tirando a picante xa, dependendo da fase en que este, pues, ten máis potencia ou menos, pero é un queixo tirando a potente, forte. Ambos os dous son elaborados nesta queixería de Castro Verde, baixo a denominación de orixe Queixo do Cebreiro. Acadaron as medallas de ouro e prata no madrileño Salón de Gourmet. Había concurso 608 queixos que batiron récord porque nunca houbera tanto, non? Se ve que o concurso ten tirón. Hai que señalar que son todos queixos artesanos, feitos en queixerías parecidas a esta, queixos de toda España, con catadores de toda Europa. O seu queixo curado xa fora premiado hai 2 anos como o mellor absoluto de todo o país. Procuramos sempre ter materia prima da mellor calidade, non só a materia prima, senón o manexo, todo o proceso se leva moi, bueno, moi escrupulosamente, e sale o queixo que sale, claro. A humidade e a temperatura son clave na súa maduración. Empecé co fresco, despois empecé a darlle voltas e voltas, a ver por que non se maduraba, porque antigamente si se facía, porque non se facía ahora. Empecé a fazer probas e, bueno, botei 2 anos probando, descartando, volvendo a probar, hasta que conseguín o cebreiro madurado que comercializamos hoxe en día. Canda Santo André, outras 2 queixerías lucenses foron distinguidas este ano no Salón de Gourmet. Prestes, de Vilalba, que xa levou moitos premios en edicións anteriores, e Airas Moniz, que sorprendeu porque é o primeiro ano, están, como quen dice, empezando aínda, e xa levaron unha medalla de bronce con un queixo que están elaborando ahora, que tamén vai dar moito que falar. Carlos Reija segue innovando agora, está a elaborar unha variedade cunha maduración de 6 meses.